Para celebrar este ano das Letras Galegas de Florencio, vou presentar dous espectáculos. Por unha banda está Poesía e Pulso, os lugares de Florencio Delgado Gurriarán, que tiven a sorte de crear coa artista musical Baby Cache, que se encargou da música. Poesía e Pulso é unha peza multidisciplinar que combina, por unha banda, a poesía de Florencio con teatro, que é o mundo do que eu proveño, e coa música electrónica desta artista experimental que é Baby Cache. O que quixemos facer é un mapa sonoro, pasando polos lugares que construíron a vida e a obra de Florencio, e que cada poema representará un deses lugares. Nos escollemos Córgomo, que é a aldea onde naceu, despois o exilio, como ese lugar interior escuro, tamén Valdeorras, que era esa paisaxe, esa bisbarra soñada, México, o seu país de acollida, e, por último, California, que sería o lugar onde el faleceu. Así, quixemos xerar un espectáculo para o gran público, pero poñendo o foco, sobre todo, na mocidade, para facer unha actualización, unha interpretación da poesía de Florencio dende o século XXI, neste caso por dous mulleres creadoras. A Florencio gustáballe moito cantar, gustáballe moito bailar, entón ocorréusenos, por que non, poder bailar a poesía de Florencio. Así pois, Poesía e Pulso pretende trascender este ano das letras, pretende continuar, tanto en teatros, como en festivais de poesía, como en festivais de música, como este verán que imos estar no Silfest. Por outra banda, o outro espectáculo que xerei relacionado con Florencio é unha narración oral que se chama O tío Florencio. Teño a sorte e a honra de pertencer á parte Delgado, deste Delgado Gurriarán, entón, coas cartas que lle escribía a miña mai, cos obxetos, cos recordos, coas historias que o meu avó Florencio me contaba del, pois xerei esta invocación, este monólogo teatral que é O tío Florencio. Así que espero que podades disfrutar de algún destes dous espectáculos.